No seguinte vídeo imos explicar como facer unha renovación dun préstamo en Coja. Unha renovación consiste en ampliar o tempo de préstamo dun exemplar a un usuario, atendendo sempre a unhas regras de circulación previamente establecidas. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja e introducir o noso nome de usuario e contrasinal. Unha vez dentro, a renovación dun préstamo pode facerse de dúas formas diferentes. Pode ser dende a ficha do usuario ou ben dende o módulo Circulación. Dende a ficha do usuario, permítenos renovar varios préstamos á vez. Primeiro, temos que localizar o usuario facendo clic no menú Inicio Usuarios ou ben na parte superior Usuarios. En ambos casos, lévanos a unha pantalla de busca onde imos introducir o número de carné, preferiblemente co lector de código de barras, ou ben o nome e apelidos do mesmo. Prememos en Buscar e, a continuación, prememos no usuario que queremos facer a renovación. O sistema amósanos o seu detalle. Temos que pulsar en Préstamo e, a continuación, amosar Préstamos. E vemos o detalle dos préstamos que ten neste momento o usuario. Na columna Renovar podemos ver cales son os ítems que se poden renovar e cales non son renovables en este momento. Se o usuario desexa renovar todos os ítems, prememos en Seleccionar todo, Renovar todos. Se polo contrario somente quere renovar algún deles, temos que premer de xeito manual. Neste caso, imos renovar Baite xa e Contos e cantos. Prememos no check correspondente e, a continuación, en Renovar ou devolver os ítems seleccionados. Vemos que o sistema rexistrou a acción e xa nos aparece a nova data de vencemento. A continuación, imos explicar como facer unha renovación dun préstamo dende o módulo Circulación. Debemos ter en conta que, tal como explicamos anteriormente, dende a ficha do usuario podíamos renovar varios préstamos á vez, mentres que dende o módulo Circulación só se pode facer a renovación dos préstamos de un en un. Para acceder a esta opción é necesario pulsar no botón Circulación do menú central e, a continuación, en Renovar, ou ben na casiña superior premendo en Renovar. En ambos casos introduciremos o código de barras do libro que queremos renovar e prememos en Enviar. O sistema rexistrou a acción e amosa unha mensaxe de confirmación indicando os detalles do préstamo renovado.